Máis de 500 participantes daránse cita na 36ª edición do remonte conmemorativo da Traslatio, que partirá o domingo día 17 dende Rianxo. A cita dará comezo ás 4:15 da tarde cun acto institucional no auditorio, no que se concederá unha distinción por parte da Fundación da Ruta Xacobea Mar de Arousa e Ulla, a Garda Civil, Cruz Vermella e Protección Civil, colectivos que sempre colaboraron na organización deste evento. Pasadas as 5 da tarde, os navegantes porán rumbo a Padrón, onde desembarcarán para participar nos actos conmemorativos da Traslatio. O remonte é unha actividade moi bonita, moi fermosa, con ese pouso histórico de estar percorrendo o mesmo camiño fluvial, marítimo, da lancha, da barca de pedra do apóstolo Santiago, cando se achegou, no que deu orixe a todo este fenómeno xacobeo. Pois o remonte, basicamente, recupera ese tránsito arredor de todo do tramo que nos corresponde, no caso de Rianxo, de remonte marítimo. Despois collemos o esteiro xa do río Ulla para dirixirnos augas arriba, aproveitando a marea, para chegar a Padrón, na lembranza desa Traslatio. Ademais de rememorar a chegada dos restos do apóstolo Santiago, orixe de todos os camiños xacobeos, esta ruta contribúe a poñer en valor os concellos polos que discorre, resaltando o seu valor histórico e patrimonial. Promocionar non só a calidade ambiental, paisaxística, monumental, patrimonial, histórica de toda a Ría de Arousa e de Río Ulla, senón tamén da localidade de Rianxo e do resto dos concellos que forman o padroado da Fundación. Durante todo este tempo a Fundación o que fixo foi reforzar os contidos tanto documentais como patrimoniais da ruta. Sabedes que temos o único vía crucis marítimo fluvial formado por cruceiros de pedra, eses cruceiros de pedra dos que fixo un estudio moi minucioso Castelao, precisamente, que dixo que era o elemento escultórico máis representativo da arte popular galega, e, por tanto, nós o que fixemos pois facer unha guía desos cruceiros, ao mesmo tempo de unha guía literaria, de que este remonte sirva como símbolo da promoción do xacobeo nas terras da Ría de Arousa e do río Ulla. A duración da ruta é de aproximadamente 3 horas. Os interesados en asistir deberán realizar reserva previa para ter praza no catamarán nas oficinas de turismo de Rianxo. A actividade é de balde.